necesito dicir isto. Necesito gravar este vídeo, que é unha representación de como é a miña cabeza, que eu ás veces quero dicir que veña alguén e me arranque xa, porque me traballa moito. E dame moita risa este asunto. Hai unha semana e pico ou así, vin unha noticia que o CEIP Apóstolo Santiago de Santiago aprobou no Consello Escolar en decembro mudar o nome polo nome do barrio, que é Almáciga. Isto fíxose con moitos coles, é dicir, é unha cousa, sigue un proceso e faise punto. É moi habitual agora o de, pois xa desde os 80, que os coles leven o nome do barrio. E daquela eu vino e a miña cabeza fixo. Almáciga, a min non me soa a galego. A ver, porque nos deron moito la gallejidade toda, dou moito a lata con ese sis. E a min xa directamente soábame Almácega. A min que non mo dixan, porque eu vivo en Bergantiños e sempre dixen Pimento. E cando fun ao instituto empezoume a corrixir xente que é moi lista, Pemento, Pemento, Pemento. Pero aquí, fonéticamente, dicimos Pimento. Pero, depois dixen Pemento, agora digo que me dá a gana. Normalmente Pimento. E que fixen eu? Dicionario RAG. Xa vivimos con un dicionario, con toda, vivimos ca enciclopedia na man. Almáciga. E non aparece. Vou outra vez. Almáciga. E non aparece. E que me pon debaixo? Almácega. Ves? Almácega é depósito para recoller a auga da chuva. Vale. Busco outra vez Almáciga no Google e vexo que en castellano Almáciga é a terra para a sementeira. O que agora se fai son eses botiños, non? Onde se botan as sementes para despois trasplantar. Bueno, eu xa deixei isto porque agora teño un traballo que me ocupa así bastante o día e cousas. Estou dando aulas, vou ao ximnasio e eu estou moi ocupada na miña vida. Pero xe vexo que como que a noticia se materializou máis. E veume ao acordo outra vez e poñome a buscar. E daquela, dixo eu, se a Almáciga é un depósito para recoller a auga da chuva, é de pensar que se o topónimo fose Almáciga, aí tiña que haber un depósito. E aí me vou buscar os depósitos de Santiago de Compostela. Eu aquí, ao chegar a traballar, estaba merendando e puxeme a buscar. Depósitos, Rúa Betanzos. Pois vou ver onde está a Rúa Betanzos. Nese barrio. Non, estaban nese barrio. Os depósitos da auga. E logo busquei un pouco máis para atrás, pero saenme zonas que, a ver, que eu non me dedico a isto nin me quero dedicar. Así. Pero sí, que había desde un pequeno acueducto que houbo na época romana, parece ser que pois, no medievo incluso falaban dunha capela que fai referencia a que había un depósito e cousas así. Pero non busquei máis. Pero agora necesitaba gravar isto. Vamos a ver. Toda a gallejidade toda que leva aí anos dando polo cu cos topónimos. Sí? Un barrio de Santiago de Compostela. Está cheo de filólogos, historiadores, medievalistas, mil cousas. Nadie, por favor, me investigou. A nadie lle pasou como a min que Almáciga lle soou a castellano. Nadie buscou e di, por que se chamará Almáciga? A nadie lle pareciu que Almáciga non é como nós lle chamamos a aquel lugar onde se fai a semente. Aquí en Bergantiños, onde se bota a semente sería un pivideiro. As sementes son pividas ou pividas. Temos unha fonética así,
bebidas é un i raro. E bótanse no bebideiro. Que pasa? No, que pasa cola gallejidade toda? E eu agora como podo eu vivir con isto? Vos vedes como funciona a miña cabeza? Porque eu hoxe xa quedei en shock. Porque para min xa é verdade que ese topónimo está mal. Chegaron aí e dixeron Almáciga, Almáciga, que temos en castellano Almáciga, ala, xa está. Ten que ser o mesmo. No, pode, por favor, alguén que non sexa random de pacotilla como a min, e irme investigar se estaba aí a Almáciga na época medieval, digo eu. Por que me facedes vivir neste sin vivir? En serio que ás veces digo, arrancadme a cabeza xa. Porque é unha cousa que de repente é como unha iluminación. Vexo unha noticia que me debería dar igual, vanlle cambiar, que me importa. Que a mí non me importa que llo cambien. No, pero vamos a ver. Estanllo cambiando por un topónimo que nadie revisou. Ai, Dios mío. Vivo nun sin vivir. Dáme risa, porque a base da noticia tamén é quitarlle esa referencia relixiosa, que non sexa partidista. Eu, non, esperade, que lle vou dicir eu a la gallejidade que hai que revisar ese topónimo. Non, aquí podemos ter un problema partidista, ideolóxico, pero sobre todo un problema xusto, que é que se o topónimo corresponde a que ali estaba o depósito da auga, non? Esa Almáciga que recollía a auga da chuva, por favor, pode alguén poñerme ben o topónimo? Dígoblo como toponomista afeccionada que son. Por que me facedes isto? Eu non vos vou vivir sempre. Eu non podo estar mirando todos os topónimos de todas as vilas, de todas as cidades. Vou ir ao barrio da Almáciga, porque para min xa se chama Almáciga, que a min agora dame igual o que poñen ali no Sinai. Almáciga, me dá igual. Para min é o barrio da Almáciga xa. Bueno, en fin. O meu vídeo random de pacotilla de hoxe. Se alguén sabe isto, pois agradezo a información. Que hei dormir igual, pero vivo non sin vivir agora con isto.